Damos pasos deportes coa crónica do fútbol na terceira división. O Boiro empatou o partido disputado este domingo coa Londras, partido moi tibio o disputado no campo do Morrazo, con poucas xogadas de perigo e sen goles. Ambos equipos levaron un merecido punto. Se ben o Boiro tivo unha das poucas ocasións que houbo para levarse os tres puntos, cunha xogada a balón parado de tavoada na primeira parte, pero que rematou no segundo pau. O encontro baseouse fundamentalmente en defensa. Ningún dos dous equipos lograba chegar con perigo á meta do contrario e, finalmente, resultado equitativo e reparto de puntos. O Boiro está décimo terceiro na taua clasificatoria con 15 puntos. O Noia perdeu co Vilalbés por 0 a 3. O partido non estivo do lado dos noieses que saíron ao céspede faltos de motivación. O Vilalbés aproveitou para anotar tres goles e levarse os tres puntos en demasiado esforzo. No minuto 16, Sergio abriu o marcador para o Vilalbés, un gol que caeu como unha lousa no campo de San Lázaro. Na segunda parte, o noia aparecía a cobrar forza. Realizáronse boas xogadas, pero faltou puntería. No minuto 60, Villares incrementaba a diferenza cun novo gol a favor do equipo visitante. E no minuto 89, Pablo Vivero anotaba o terceiro definitivo. O Noia está de colista na tábua con seis puntos. O próximo domingo, Derbi Comarcal. Noia e Boiro sogarán o domingo no campo de Barraña. Ambos equipos loitan para escalar postos na clasificación. Será un choque intenso que tamén se vivirán nas gradas.